Eu, para empezar, xa vou poñer a cura antes do mal. Entón, solidarízome xa cos traballadores e traballadoras dos servicios de extinción de incendios que están padecendo unha precariedade tremenda debido á incompetencia do goberno do Partido Popular. Son vostedes auténticamente incompetentes para poder organizar un servicio de extinción de incendios, un servicio de emerxencias que realmente dé a resposta ás necesidades da sociedade. É certo, tres administracións, porque vostedes teñen tres administracións, empresas privadas, e dividir e desfacerse dos servicios públicos e de toda a responsabilidade. Porque o último que vostedes desexan é gobernar. Vostedes os queren xestionar o que se goberna en Madrid. Entón, se niegan a gobernar este país unha e outra vez, sistemáticamente. Sistemáticamente. E, ademais, utilizan e insultan os traballadores e traballadoras públicos para justificar a súa incompetencia e a súa inoperancia. Di vostede que a Xunta actuou, que ten 3 millóns de euros lle deu a Fandicosta. Pero que actuar quería decir que Fandicosta non necesitara os 3 millóns de euros, que o incendio estivera extinguido en tempo. E non deixar queimar a nave e despois vamos de propaganda electoral a contar que aportamos 3 millóns. Pero a marxen do incendio en concreto, a Plataforma de Bombeiros Públicos de Galiza considera que hai que propiciar un debate sobre o sistema dual de extinción de incendios que existe en Galiza, partes públicos nas cidades e de xestión privada nas comarcas. O incendio, como decía a voceira do BNG, iniciouse ás 17:53 e o nivel 1 do plan de emerxencia para que actuaran os parques municipais non se activou hasta as 20:45. A pesar da virulencia do lume que obrigou a pechar o tráfico na Ponte de Rande e do aviso de risco de explosión de dous depósitos de 10.000 litros de amoníaco, foi rexeitada a colaboración tanto do parte de Vigo como do de Pontevedra que ofreceron os seus servicios o 112. Foron rexeitados, a non ser que o señor Tellado chame mentireiros os traballadores e traballadoras de extinción de incendios. Claro, e que a nave se queimara non por falta de bombeiros, sino por algo divino. Eu creo que o PP, sobre todo, é divino. Dos incendios, ven da man de Dios e non teñen nada que facer, entón se ha da igual. Os bombeiros de Vigo estaban ali a 6:30 da tarde e é certo, non puderon actuar porque non había un mando que coordinara. Vale, polo tanto, servicios públicos que non se utilizan. Ás 22 horas, o incendio seguía e entón ás 22 horas desde as 17:53 estaban ademais dos bombeiros de 5 parques, 3 remolcadores, 2 do parque de Vigo e 1 de salvamento marítimo e 1 buque da Xunta. A Plataforma de Bombeiros de Galicia cualificou de desastrosa a xestión da Axencia Galega de Emerxencias e cree que propiciou danos maiores dos que tiñan que ser ocasionados. Falta de coordinación e graves deficiencias protocolarias que hubo. As mesmas carencias, están denunciando as mesmas carencias que xa se pusieron de manifesto no accidente de Angrois, no incendio na nave de Xeados de Brión, no incendio da Praza da Ferrería en Pontevedra e agora Fandicosta. Levan vostedes 4 incendios importantes nesta legislatura e en ningún dos 4 vostedes fixeron nada, non modificaron nada. Seguimos exactamente igual. Os bombeiros denuncian que a movilización de medios foi inapropiada, dilatándose os tempos de resposta ao pretender prescindir dos servicios de extinción de Vigo e Pontevedra. E non existiu un mando definido. Cada servizo foi organizando as súas tarefas según podían o seu libre albedrío. A extinción de incendios debería ser un servicio de xestión directa que antepoña a seguridade das persoas e dos bens ao interese económico empresarial. Non só os parques comarcais de bombeiros están privatizados, senón que o propio 112 foi subcontratado a unha empresa de publicidade telefónica, Telemac. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, dixo na prensa que o 112 actuou adecuadamente e a coordinación foi perfecta. Polo tanto, espero que se me aclare por que se os servicios de emerxencia actuaron adecuadamente e funcionou a coordinación do 112, rexeitouse a axuda dos bombeiros de Vigo e Pontevedra. Por que non se tivo en conta que cantos máis bombeiros houbera, máis rápido se extinguiría o incendio? E que se ha da igual se estaban ali.
Si puedo tener bombeiros para que el incendio se extinga antes, ¿por qué os resiento? Cuando evidentemente tenían disposición de hacerlo. Y si se tuvo en consideración el riesgo de explosión de los depósitos de amoníaco. Espero que esta moción se sea aprobada por unanimidad y que de verdad el Partido Popular se ponga a reconsiderar cuál es su política en el caso de incendios. Pues a punto de cumplirse los 3 años de Angrois y 14 de accidente de Prestige, Galicia sigue igual de desprotegida frente a estos accidentes que estaba en el año 2001. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.